Co plan de obras de Barbadás para o ano 2025 presentado hoxe, o alcalde pretendeu potenciar e dar a coñecer as obras realizadas estes 2 anos anteriores de mandato, ademais de ser transparentes nos novos proxectos a realizar no futuro. Neste plan apóstase pola colaboración entre distintas institucións e administracións, xa que, según o alcalde, un concello non pode levar este proxecto por si só. Este traballo de obras, que se vai prolongar tamén os outros 2 anos que quedan, pois evidentemente é resultado da escoita, de escoitar a veciñanza, de coñecer as súas necesidades, de apostar pola veciñanza, pero por outra banda tamén temos que recoñecer que queremos cubrir todas as necesidades, pero que o financiamento propio do Concello non chega ca rapidez que os veciños e as veciñas moitas veces demandan, senón que hai que esperar a que teñamos ese financiamento. E tamén, eso, o que decía, transparencia e, ademais deso, sinalar unha cuestión máis. A xustiza e a equidade. Queremos apostar por todos os povos e parroquias do noso Concello. E, polo tanto, é un plan, como dicía antes, transparente, que para min é esencial, e para nós é esencial, que aposta pola xustiza, a equidade, a transparencia e por un plan de obras xusto. A concelleira Victoria Morenza presentou o Plan de Obras e Infraestruturas. O financiamento para só o plan do ano 2025 supera a 1 millón de euros aglutinando as distintas institucións e administracións. Según a concelleira, estas obras están basadas na escoita da veciñanza e os colectivos. Vanse realizar obras en San Lorenzo de Piñor, realízase este investimento de preto de 100.000 euros, no que o Concello de Barbadás tamén colabora, é unha colaboración entre a Diputación e o Concello de Barbadás, tamén pon o 40%, vaise a mellorar o vial principal do Fonsillón, que está preto de Ourense tamén, vaise mellorar tamén o Parque Lucinda, unha reforma integral dun parque que estaba en desuso durante moitos anos e vaise tratar de darlle vitalidade porque precisamente a cercanía a Valenzá tamén pode ser un revulsivo para que os mozos e mozas que tanto demandan zonas de esparcemento pois poidan disfrutar non só a veciñanza do lugar, vaise habilitar un parque infantil, unha zona de lecer para as persoas e os encontros internacionais e tamén unha pista deportiva nas debidas condicións.